O carón do intercambiador ubicado nas traseiras da Alameda do Concello, o BNG denunciou esta mañá as eivas e os incumprimentos constantes tanto da Xunta de Galicia como do Goberno do Estado no relativo ao sistema público de transporte e nomeadamente o da comarca de Ourense. Galiza sofre un desmantelamento dos servizos públicos de transporte colectivo que afecta moi especialmente as comarcas de Ourense. O abandono da Xunta de Galiza para coa cidade de Ourense e para coas comarcas de Ourense é máis que evidente. Seguimos a día de hoxe sen contar cun transporte metropolitano que conecte os concellos da comarca entre sí e coa cidade. E tamén que impide a conexión con puntos de especial importancia como son os polígonos industriais de San Cibrao das Viñas e do Pereiro de Aguiar, o campus universitario ou a estación intermodal. Temos, polo tanto, en Ourense a día de hoxe un transporte totalmente obsoleto e que non satisface as necesidades da poboación. O candidato do BNG vinculou esta situación ás políticas que se levan a cabo no ámbito europeo e que tamén teñen especial incidencia no deseño e na xestión do transporte.